Hai quen di que o lugar que ocupa unha persoa na sociedade actual mídese polo que pode comprar. Grazas a internet, no mercado global, un pode mercar sen ver o produto, vender sen saber a quen ou pagar sen levar cartos. Cun ordenador conectado a internet desde calquer lugar de Galicia pódese mercar ou vender calquer cousa en calquer lugar do mundo. Este comercio do ciberespazo ten as súas propias leis e as súas trampas, e beneficia a uns e prexudica a outros. Pero o comercio, a pequena ou a grande escala, foi sempre un dos motores da historia. Estamos no mercado de gando de Amio, en Santiago de Compostela. As feiras foron desde hai séculos o escenario principal das relacións sociais dos labregos e o lugar onde vendían os seus produtos e ao mesmo tempo se abastecían doutros. Hoxe non teñen esa función básica, pero o fundamental non variou. Séguese comprando e vendendo. A parte do pan, se hai tres produtos que non poden faltar nunha boa feira que se precie son a carne, o polvo e o viño. Ademais de ser parte fundamental da nosa tradición gastronómica, son tres produtos cos que os galegos comerciamos ao longo da historia. E diso vai o noso programa de hoxe, do comercio da carne, do peixe e do viño. Nunha viaxe que nos vai levar dende a feira tradicional ata o mercado global virtual. Dise que a Torre de Hércules é o faro en funcionamento máis antigo do mundo. Construírono os romanos no século II despois de Cristo. Galicia constituíu desde a antigüedade unha escala natural nas rutas que bordeaban Europa entre o Atlántico e o Mediterráneo. Os navegantes europeos da antigüidade e os romanos coñecían que Galicia tiña unha costa accidentada e perigosa, pero tamén sabían que contaba con moitas rías que servían de excelente refuxio e de fondeadoiro para as embarcacións. Estas ánforas recollidas no fondo da ría da Coruña e expostas aquí no Museo Arqueolóxico da cidade testemunhan o tráfico comercial da época romana. Nestas ánforas transportábase viño e aceite desde Roma e dos portos galegos saían minerais e peixe. O peixe sería precisamente o gran protagonista da expansión comercial de Galicia na Idade Media. Do comercio do peixe trata a nosa primeira historia. Álvaro Cru é mercador, propietario e patrón da caravela que nos próximos días partirá de Pontevedra con destino a Barcelona. El mesmo supervisa o cargamento da nave, 2000 milleiros de sardiña salgada envasadas en tabais, uns recipientes de madeira nos que se conserva ben o peixe. Na carga tamén vai congro seco e pipas de madeira desmontadas. Todo para vender en Barcelona, onde hai gran demanda de peixe no inverno. Álvaro Cru pertence a unha familia pontevedresa que durante varias xeracións se dedicou ao comercio. Así que sabe ben como tratar a dúcia de tripulantes que o van a acompañar na caravela durante aproximadamente un mes, o tempo que durará a viaxe ata Barcelona, contando con facer escala en Sevilla. Antes de partir xa ten que pagar un imposto, os dezmos do mar, que cobran os funcionarios do rei. Os dezmos do mar aplicábanselle a aqueles barcos que comerciaban co estranxeiro desde os portos galegos baixo a xurisdicción da Coroa de Castela. E Barcelona, a comezos do século XV, era o estranxeiro porque pertencía ao Reino de Aragón. A proxección comercial de Galicia no medievo tivo a súa base na pesca. Aquí en Muxía perviven os únicos secadoiros de congro que traballan igual que na Idade Media. Este peixe, unha vez seco, é enviado aos mercados de Aragón e Cataluña. Na Idade Media, o peixe era un alimento moi demandado e consumido tanto no interior da península como no Mediterráneo. E por qué? Pois porque conforme o calendario litúrxico, a Igrexa prohibía comer carne máis de 130 días ao ano. Así que quen podía pagalo mercaba peixe, que de todos os xeitos daquela era moito máis barato que a carne. Ben fose seco, salgado ou arencado, o peixe converteuse no produto estrela do comercio exterior galego. Os portos de Mallorca, Barcelona e Valencia eran os principais puntos de destino dos comerciantes galegos que levaban o peixe. O Mediterráneo constituía unha das grandes áreas mercantís europeas. O período de maior esplendor deuse a finais do século XIV e durante o século XV. Dous factores foron decisivos. Primeiro, a posibilidade de importar sal de Bretaña e Portugal, imprescindible para salgar cantidades grandes de peixe. E segundo, o longo período de paz entre Castela e Aragón,
que facilitaba o comercio entre as dúas áreas. Muros é hoxe unha vila turística e mariñeira. No medievo, obtivo privilexios reais para poder comerciar. O seu porto, como moitos outros da costa, tiña dereito de carga e descarga, é dicir, tiña capacidade legal para poder comerciar co exterior. Os reis e os bispos pronto se deron conta da riqueza que supoñían os recursos pesqueiros e o comercio. Así que dende o século XI fomentaron a creación de vilas por todo o litoral, ás que se lle concedían certos privilexios e liberdades. Por toda a costa galega foron medrando núcleos urbanos vinculados á actividade marítima. Pero os reis concedíanlles privilexios ás vilas costeiras para recadar despois impostos como o décimo do mar ou as alcabalas, coas que gravaban o fluxo de mercadorías. Este porto de Pontevedra foi xunto co da Coruña un dos grandes beneficiados polos privilexios reais. Naquela Pontevedra do século XV foi onde deixamos ao protagonista da nosa historia preparando unha carga cara a unha das cidades máis importantes do Mediterráneo, Barcelona. Naquel tempo, as viaxes por mar estaban cheas de imprevistos. O clima, os conflictos bélicos, problemas coa tripulación... Álvaro Cruz, despois de 2 meses de navegación e escalas, chegou a Barcelona. No porto, que daquela era unha praia, un cobrador de aduanas recíbeo coa escribanía portátil que utiliza habitualmente. O comerciante galego ten que entregarlle os albarás onde figuran todos os produtos que transporta o barco, a súa cantidade e tamén a súa procedencia, para asegurarse de que a mercadoría non é roubada. Só despois deste trámite poden empezar a descargar a nave. A tripulación da carabela galega descarga a mercadoría e transporta ata a casa do importante mercader barcelonés Francesc de Prats. Álvaro Cruz coñece dende hai tempo, xa que non é a primeira vez que fai negocios con el. O catalán ten que pagar o peixe de acordo cos prezos do mercado, e o pago, normalmente, é en moedas de ouro. Francesc de Prats ofrécelle pagar parte da carga en especie, algo bastante habitual nestes intercambios comerciais. Álvaro Cruz dille que non está interesado en levar de volta teas como noutras ocasións. O catalán amósalle diversos obxetos de prata realizados por ouribes da zona. Entre eles hai un colar que a Álvaro Cruz lle gusta, así que acepta un desconto no total do pago a cambio do colar de prata. Desde o Mediterráneo entrou en Galicia no século XV moito ouro grazas ao comercio do peixe. Pero todo ese ouro non conseguiu que medrase unha clase mercantil urbana e poderosa. Pero por qué? Os mariñeiros e os mercadores constituían un sector moi minoritario da poboación total de Galicia. Eran ademais un grupo moi heteroxéneo. Había fidalgos, mariñeiros, artesáns ou viúvas, pero non grandes comerciantes urbanos como en Barcelona ou en Valencia. En Galicia pesaba en exceso a mentalidade rural e feudal. E, ademais, xogaban en contra da actividade mercantil a orografía, as malas comunicacións terrestres e a posición periférica de Galicia. Álvaro Cruz e a tripulación do seu barco están xa de volta en Pontevedra. É a hora de repartir as ganancias unha vez restados os impostos variados que houbo que tributar na viaxe. Agora, Álvaro Cruz ten que lle pagar á tripulación, tamén aos cargadores e aos mareantes, que foron os que pescaron o peixe que el vendeu en Barcelona. Pero a viaxe de ida e volta polo Mediterráneo durou o dobre do previsto, así que os mariñeiros exíxenlle que a paga compense o tempo botado fora da casa. A muller de Álvaro Cruz, Elvira Pérez, xa está feita ás longas ausencias do seu home debido ao traballo. Pero sempre é unha tranquilidade ver regresar ao seu esposo san e salvo das viaxes. Ás veces, el traelle algún que outro regalo. Desta vez, Álvaro Cruz dalle un agasallo moi especial. O colar de prata comprado ao mercader catalán é un gran presente para Elvira. Unha xoia que pasará a engrosar o patrimonio dunha familia urbana que xa pode facer ostentación do seu nivel de riqueza. Ata o de agora vimos o nacemento do comercio do peixe.
Un comercio que segue sendo xerador de riqueza para a nosa terra, algo que saben ben aquí no Porto da Coruña. Un porto no que naceu outra das rutas comerciais máis importantes do medievo, a do Atlántico Norte. Esa vía uniunos cun país co que, conflictos á parte, comerciamos durante séculos, Inglaterra. Pero no comercio con Inglaterra, o gran protagonista xa non sería o peixe, senón o viño. Desde o descubrimento da tumba do apóstolo, iniciouse un fluxo continuo de peregrinos ingleses que chegaban en barco ao Porto da Coruña. A navegación era rápida. Tardábase 5 días en chegar de Plymouth ao Porto coruñés. Nas súas continuas viaxes durante toda a Idade Media, os ingleses traían lenzos e panos para vender, e de volta levaban principalmente viño. Segundo os rexistros de aduanas, os barcos ingleses cargaban de media uns 125 bocois de viño. A partir de 1348, ese comercio aumentou. Pero, que foi o que provocou ese aumento? Nese ano, a peste negra asolaba Europa deixando ermas ás rexións francesas que eran grandes produtoras de viño, como a de Bordeos, na antiga Gascuña. Así que mercados importantes, como Inglaterra e Flandes, tiveron que incrementar a compra de viños noutras rexións, entre elas Galicia, afectada en menor medida pola peste negra. Ao medrar a demanda, a partir desa época e nos 2 séculos seguintes, produciuse unha grande expansión do cultivo da vide por toda Galicia. A auga non é boa para un inglés, dicía o erudito británico do século XVI John Burt. Que non era boa pensaban os ingleses, os franceses e os galegos que vivían nas cidades. Para un home urbano daquela época, o viño non era un luxo. Grazas. Era unha necesidade, porque as cidades daquela tiñan augas impuras e perigosas, e o viño era un antiséptico natural. De todos os viños que se facían en Galicia, o preferido dos ingleses era o viño do Ribeiro. Pero o comercio do Ribeiro con Inglaterra sempre estivo sometido a batares políticos e bélicos. Atendan. Lopo de Moure é un importante e rico fidalgo de Ribadavia. É propietario de viñedos e ten a súa propia adega. Pero, ademais, cobra rendas en viño e cómpralles a outros produtores pequenos da zona viño que logo el revende. E aí está o seu gran negocio. Hoxe ten unha visita importante, a do inglés Paul Brown, un comisionado dunha gran sociedade comercial londinense que compra viño en Ribadavia e que o exporta desde o porto de Baiona. O comisionado inglés quere que o fidalgo lle consiga para o mes de xaneiro 120 moios de viño branco de boa calidade. Trátase dun pedido importante. Cada moio leva 110 litros. Lopo de Moure asegúralle que sí é posible contar con esa cantidade de viño. Só queda concretar o prezo. Para él vai ser un bo negocio. Os moios que lle custaron 16 reais cada un vai nos vender a 22. Estamos na Reitoral de Santo André, en Ribadavia, futuro Museo do Viño de Galicia. Este edificio pertencía aos monxes composteláns de San Martiño Pinario e servía como delegación no Ribeiro para o cobro de rendas e como adega para os viños que despois serían enviados a Santiago para o consumo das élites eclesiásticas. O caso é que tanto o clero como a fidalguía e a nobreza do Ribeiro se enriqueceron considerablemente co comercio do viño. No século XVI, Miguel de Cervantes, na súa obra O licenciado Vidriera, cualificaba o viño do Ribeiro como un dos mellores de Europa. E o licenciado Molina, na súa descrición do Reino de Galicia, referíase a Ribadavia como la madre del vino en quilate subido. A prosperidade do Ribeiro estaba basada na calidade dos seus viños e tamén na alta demanda do produto por parte dos ingleses, que mantiñan os prezos elevados. Pero a guerra entre España e Inglaterra no século XVI significou a fin da prosperidade para Ribadavia e para toda a súa comarca. Tal como acordara meses antes, Lopo de Moure xa ten preparado o pedido de Ribeiro encargado polo comisionado inglés.
120 moios de viño envasados en pipas de madeira de carballo suministradas polo propio comerciante londinense, que, como a maioría dos seus compatriotas, para evitar calquera engano nas medidas, prefire que o viño sexa transportado nas pipas da súa propia compañía, que teñen un selo diferenciador. Pero algo vai cambiar os plans. Outro comerciante, Xoán de Baceiredo, acaba de chegar de Baiona. As novas que trae din que é imposible sacar ningunha mercadoría en barco polo porto. A culpa ten a guerra aberta entre Inglaterra e España. Estas novas botan por terra as contas do Fidalgo. Os intereses vitícolas do Ribeiro víronse así condicionados polo gran conflito que marcou a política de Felipe II. O Atlántico convertíase nun mar perigoso, pero ao mesmo tempo consolidábase como o grande escenario da actividade comercial. No século XVI, o eixe comercial basculou do Mediterráneo ao Atlántico. Dous foron os motivos: o auxe de novas potencias económicas como Inglaterra, Flandes ou Holanda e o descubrimento de América. Pero Galicia quedou excluída do comercio coas Indias. En 1522, o emperador Carlos V accedía a establecer unha casa de contratación na cidade da Coruña como nova base comercial na ruta con América. Pero esa concesión suspendeu na Felipe II en 1573 e a Coruña e Galicia perdían así os beneficios económicos da ruta comercial con América. A medida enmarcábase na política de Felipe II de endurecer as restriccións do comercio exterior. E estas restriccións atendían a dúas razóns. Primeira, o medo a que polos portos do norte entrasen as ideas protestantes que se estendían por boa parte de Europa. E segundo, polo pánico aos corsarios. A raíña Isabel de Inglaterra apoiaba as accións de piratas como Francis Drake, que varias veces participou en ataques ás costas galegas. Por estas razóns, Felipe II entra en guerra aberta en 1588 con Isabel I de Inglaterra. Das inmediacións deste castelo de Sant Antón, na entrada do porto da Coruña, partían en xullo de 1588 os 150 buques da Armada Invencible dispostos a invadir Inglaterra. A expedición bélica pasou aos anais da historia como a derrota máis rotunda de Felipe II. Nesas circunstancias, parece claro que era difícil manter unha actividade comercial normalizada con Inglaterra e, ademais, había unha prohibición temporal de manter relacións mercantís cos ingleses. Pero, como afectaron todos estes feitos ao viño do Ribeiro? Lopo de Moure acaba de recibir unha carta do comisionado inglés Paul Brown. Nela infórmalle do que xa sabía, da guerra entre Felipe II e Isabel I e da imposibilidade de sacar mercadorías polos portos galegos. Por estas razóns, Paul Brown dá por desfeito o trato. O Fidalgo xa esperaba esta resposta, así que agora o que lle preocupa é darlle saída aos seus viños. Por iso lle vai escribir a un coñecido comerciante santiagués para ofrecerlle a partida de viño paralizada. Pero sabe que o seu beneficio vai diminuir. En Santiago o viño non o compran tan caro como os ingleses e, ademais, ten que competir cos do Ulla e os de Betanzos, que son máis baratos. Santiago e a Coruña eran grandes consumidores de viño. Por esta porta de Mazarelos entraban os viños do Ribeiro e tamén do Ulla en Santiago. E por esta porta debeu de ser por onde entraron os 120 moios do noso Fidalgo de Ribadavia, que por fin lle deu saída así ao seu produto. Pero que pasou co comisionado inglés? De onde sacou o viño que lle reclamaban en Londres? Pechada a posibilidade de exportar viños desde Galicia, os comisionados ingleses comezaron a mercar viño en Portugal, no Val do Douro. Os viños do Porto foron paulatinamente substituindo os do Ribeiro, que perdían definitivamente o mercado inglés no século XVIII. Hoxe o Ribeiro non ten aqueles atrancos, pero ten que competir no mercado cos viños das outras 4 denominacións de orixe galegas e con viños de todo o mundo. Moita competencia, verdade? Pois ben, xa vimos que o viño e o peixe foron desde sempre fonte de riqueza para o noso país e que seguen sendo fundamentais para o noso comercio. Pero agora fáltanos o terceiro pé no que se asentou nos últimos séculos o comercio galego: a carne de vacún.
Estamos na feira de Becerreá, que desde hai séculos se celebra os días 3 e 19 de cada mes. Os labregos de toda a comarca traen aquí os seus becerros para vender. Uns becerros que hoxe saen por autovía cara a Madrid e cara a outros lugares. As feiras como esta xa se celebraban no medievo, pero foi o comercio de gando o que fixo medrar as feiras a partir do século XVIII. As feiras e os mercados semellan algo consustancial á economía galega e incluso á nosa forma de ser. Pasaban de 4.000 xa no século XVIII. Os cronistas da época aseguraban que bastaba con que 8 ou máis persoas se xuntasen e fixasen un día e un lugar para que alí se celebrase unha feira. E tiña a súa lóxica. Os asentamentos de poboación estaban moi dispersos e mal comunicados. A feira ía onde había posibilidade de negocio. Os labregos vendían o gando e mercaban roupas e ferramentas. Pero a feira era, e ali onde se celebra aínda segue sendo, o lugar para verse, para cambiar a rutina, saber como marcha o mundo e traer algo que contar. Os protagonistas da nosa seguinte historia percorreron boa parte das feiras de Galicia como tratantes de gando e dese xeito lograron erguer un poderoso negocio familiar. Vexamos como o lograron. Clemente Fernández é un mozo da parroquia de Ortoá, en Sarria. Ten 19 anos e acaba de regresar de Madrid. Alí pasou 3 anos traballando como aprendiz nunha carnicería da Porta de Toledo. O traballo conseguírao grazas a un amigo do seu pai. Hoxe quedou para falar co seu veciño e amigo Pedro Rodríguez. Quere propoñerlle un negocio. Fálalle de que en Madrid hai unha gran demanda e falta de carne de vacún, tal como puido comprobar durante o seu traballo na carnicería. Clemente pensa que podería facerse un bo negocio comprando gando e levándoo a vender a Madrid. O único e fundamental problema é a falta de cartos para comprar os animais. E se non hai cartos, haberá que pensar como conseguilos. A exportación de gando a Castela non era algo novo. Ocorría desde había séculos. O innovador foi o salto cuantitativo que se deu no século XIX e a implicación de moitas explotacións nese mercado. Nese salto tivo moito que ver outra vez Inglaterra. A mediados do século XIX, Inglaterra, en plena revolución industrial, tiña unha demanda grande de carne. Os seus maiores provedores eran os alemáns, pero en 1865 unha peste bovina estendeuse por toda a Europa central. Galicia converteuse entón nunha importante provedora de gando para o mercado británico. En vapores e goletas de pabillón inglés, dirixidos por un número reducido de exportadores, saían milleiros de bois cebóns dos portos da Coruña, Vigo e o Carril. Pero a finais do século XIX, as exportacións pararon. Os prezos das reses galegas non podían competir co gando que chega da Arxentina e dos Estados Unidos. Debido ao tamaño reducido das explotacións agrarias e á polivalencia que se buscaba no vacún, que tiña que valer para carne, para leite e para traballar, a produción cárnica galega non podía competir cos sistemas extensivos e especializados das grandes praderías de América do Norte e de América do Sur. Perdido o mercado inglés, había que buscar alternativas para a exportación de gando. Foi aí cando moitos tratantes reorientaron as súas rutas cara a Madrid ou Barcelona. Daquela non había camións nin coches e as estradas eran moi malas. Pero nisto chegou o tren. Tarde, pero chegou. E aí foi onde os protagonistas da nosa historia viron as posibilidades deste tren. Pero non adiantemos acontecementos. Primeiro, aínda tiñan que conseguir os cartos para o seu proxecto. Clemente Fernández e o seu amigo Pedro Rodríguez están hoxe en Lugo. O seu futuro negocio depende da entrevista que van manter cun dos banqueiros máis importantes da cidade, Ramón Nicolás Soler. O banqueiro, por intermediación dun familiar, recíbeos na propia casa. Clemente foi pouco á escola, coñece as 4 regras e pouco máis, pero é decidido e sabe expresar con convicción o que quere. Explícalle ao banqueiro que hai moitas posibilidades de negocio na exportación de gando a Madrid, sobre todo agora que está a piques de chegar o tren a Lugo.
O banqueiro escoitos atentamente e, despois de facerlle unhas cantas preguntas, acepta prestarlle cartos. Este señor recibeunos moi ben. Propuxémoslle que nos facilitase diñeiro para comprar gando en letras e estas faríamolas efectivas unha vez que realizásemos as vendas e cobrásemos. Sen dúbida, a nosa decisión pareceulle simpática, xa que aceptou a nosa proposición. Isto conta o propio Clemente Fernández nunhas memorias que deixou manuscritas. O caso é que, unha vez conseguidos os cartos, os dous socios puxéronse mans á obra co seu negocio. Hoxe é día de feira en Sarria. Alí, os labregos levan o seu gando a vender e os tratantes ou becerreiros van comprar. Clemente Fernández examina con moita atención bois, vacas e xatos. Sabe que é necesario mercar reses sás e ben criadas para vendelas sen problemas. Durante toda a mañá vai pechando tratos con varios labregos. Dentro duns días ha de ir á feira de Lugo para seguir facendo tratos. Xa falta pouco para que comece a viaxe a Madrid. É moi cedo cando Clemente e o seu socio xuntan o gando, unhas 40 reses, antes de iniciar a viaxe. Irán andando polo camiño real de Castela ata Toral de los Vados, en León. No tempo da primeira viaxe de Pedro Rodríguez e Clemente Fernández, o tren que viña de Madrid só chegaba ata aquí, ata Toral de los Vados. Por iso, tiveron que conducir o gando máis de 100 km a pé desde Sarria ata este lugar. Os nosos protagonistas son novos e atrevidos, pero o que teñen por diante non é tarefa doada. Van ser os 100 km máis longos da súa vida. A maior dificultade para conducir unha manda dun 100 de cabezas de gando que non conviviu antes é a anarquía que se xera no grupo ao non darlles tempo a consolidar unha xerarquía de poder. Isto incrementa a agresividade das reses. Poden chegar a ferirse dunha cornada ou, o que é máis perigoso, pódense despenar unhas a outras por un barranco abaixo ou atravesar zonas costas de montaña. Tras 4 xornadas de viaxe, a expedición chegaba ao seu destino sen maiores contratempos. Aquí, en Toral de los Vados, cargaron o gando cara a Madrid. Pero, afortunadamente, levar o gando ata o tren logo foi máis doado. O tren chegaba de Madrid a Lugo poucos meses despois daquela viaxe que fixeron os nosos protagonistas ata Toral de los Vados. Co tren, Lugo ia converterse no gran centro de exportación de gando de Galicia. Clemente Fernández e o seu socio xa tiñan os contactos feitos en Madrid, polo que xogaban con vantaxe. O negocio foi ben para os dous socios arriaos. Tan ben que en poucos meses volveron visitar o banqueiro Nicolás Soler para devolverlle os cartos que lles prestara cos correspondentes xuros. O curioso é que o afán emprendedor de Clemente Fernández impediulle conformarse con estes éxitos e ao pouco marchou cara a Marrocos para embarcarse nunha nova aventura económica nas minas de ferro do Rif. Pero o negocio do gando seguiu en mans da familia Fernández, porque a él incorporouse o irmán de Clemente, Marcos, ao seu regreso de Cuba onde emigrara de mozo. A finais do século entraran no negocio da exportación de gando moitos outros tratantes, pero a familia Fernández mantívose como a primeira entre todos eles. Aquel afán emprendedor prolongouse na saga familiar, e o neto daquel Marcos Fernández, Xosé Fernández López, sería quen en 1951 fundou coa tutela do Estado Frixa, o máis importante matadoiro industrial de Galicia na época. E non só iso, os Fernández López serían os fundadores doutra empresa que aínda se dedica á fabricación de produtos químicos e farmacéuticos. Falamos de Celtia. E a mesma familia é a que funda anos despois Pescanova. Os Fernández López tamén se preocuparon polo desenvolvemento do agro galego. Aquí, na súa parroquia natal de Ortoá, no concello de Sarria, fundaron esta granxa escola de barreiros, que tratou de educar os nenos poñendo en relación os coñecementos científicos co medio no que se criaban. Primeiro foi o peixe, despois o viño e a carne. Na actualidade son os automóviles, a roupa, o peixe e o granito os produtos máis vendidos no exterior. Nos últimos anos as exportacións galegas creceron considerablemente, pero aínda así a nosa balanza comercial é deficitaria.
Ou sexa, importamos algo máis do que exportamos. Hoxe falamos de tres formas de comercio que poden parecer moi distantes da nosa realidade. Na actualidade hai máis mercados e máis produtos que conforman o gran mercado mundial. Pero hai algo que non cambiou. Na loita polo comercio, salvo raras excepcións, tamén gaña quen máis pode.